Monforte celebrou a primeira festa da campaña Regala Nadal, Merca en Local, impulsada pola Deputación Provincial e a Federación de Comercio, unha iniciativa para promover a economía local durante unha das tempadas máis importantes en vendas de todo o ano, o Nadal. Os veciños de Monforte puideron participar nos sorteos de tarxetas prepago. O único requisito era o de presentar tickets de compra por un importe mínimo de 10 euros realizados en comercios locais da provincia durante o mes de decembro, e así o fixeron. Malabares e un bingo foron algunhas das actividades das que gozaron os monfortinos entre sorteo e sorteo. En total, 4.500 euros en premios divididos en 3 tarxetas prepago. Unha de 500, outra de 1.000 e a máis grande, a de 3.000. Todas elas para gastar nunha única xornada nos comercios de proximidade da provincia de Lugo. Foz e Lugo acollerán as seguintes festas de Regala en Nadal, os vindeiros 18 e 19 de decembro, cos seus respectivos sorteos.